Ola, que tal? Como están? Benvidos unha semana máis a Estelae. Seguimos ca nosa rolda de conversas cos voceiros das forzas parlamentarias galegas e hoxe recibimos a José Luis Méndez Romeu, o portavoz do PSDG na Cámara. Señor Méndez Romeu, moitísimas grazas por aceptar, como fai sempre, o convite que lle facemos. Moitas grazas, encantado de estar aquí. Bueno, pois temos por diante media hora de conversa. Eu quixera empezar falando do que acontecía esta semana no Parlamento galego, que está caendo e de novo temos que estar falando de polémicas polo reparto dos tempos, polémicas entre os grupos, non? Como tantas veces falando de cousas que son cuestións de formas máis que cuestións de fondo, non? E iso chama atención. Creo que o que aconteceu onte no Parlamento galego, antonte, foi un feito absolutamente anecdótico. É certo que hai unha discrepancia sobre como debe de ser o protagonismo de cada grupo coa composición actual, logo da formación do grupo mixto, pero non é menos certo que ese problema está encauzado. Hai un debate interno entre os grupos políticos e agardamos que de aquí a unha ou dúas semanas exista un acordo definitivo. En todo caso, que lle parece o que din da presidencia do Parlamento, no? Di Pilar Rojo que o BNG está utilizando isto como unha estrategia deliberada de victimismo. Non sei se vostede concorda. Eu non podo xulgar a estrategia que siguen outros grupos políticos. Sei, porque participo nesas conversas, que haberá un acordo nas próximas datas e, polo tanto, que o problema quedará encauzado tendo en conta a complexidade do Parlamento actual, que é distinto ao que había na legislatura anterior. Antes había 3 grupos, hoxe hai 5, e, por tanto, o reparto de tempos e de protagonismos tense modificado. Bueno, como os socialistas non se opuxeron en todo caso frontalmente o que se propoñía dentro do Partido Popular, pois xa tiveron que escoitar vostedes algunha cousa, non? Por parte dos demais grupos da oposición, non? Pois, por exemplo, falar da gran coalición, non? PP, PSOE son o mesmo, esas cousas molestan, porque moitas cousas concordan vostedes, pero despois aí AG e BNG queren deixar claro que son distintos, do PSOE. Eu creo que está existindo unha sobreactuación en moitas declaracións. É evidente que os números están sobre a mesa, todos sabemos facer un reparto proporcional e, polo tanto, a situación tense modificado con respecto a un ano. Esa situación perxudica, neste caso, a uns grupos, para outros é indiferente e mellora, sobre todo, o grupo novo que é o grupo mixto. Consecuencias inevitables de terse producido unha escisión no grupo de AG e, polo tanto, de ter que adaptar á realidade o que é o seu Parlamento, que é distinto do que era no momento das eleccións. Falar de sobreactuación non é Beiras o único que sobreactúa. Entendo que o di por máis xente. Eu creo que facer acusacións que non están sustentadas en datos obxectivos e tentar de transformar un problema menor de organización interna nun problema político é un feito de sobreactuación. En todo caso, non sei se concorda comigo en que seguramente os cidadáns agradecerían ver de cando en vez aos seus representantes no Parlamento chegar a acordos, non? Isto votámoslo de menos toda a legislatura. Eu non sei se vostede cree que aínda é posible. Chegar a acordos no momento actual depende fundamentalmente da posición do grupo mayoritario. Onte houve un acordo pleno da Cámara sobre un tema moi importante para moitos cidadáns, que modificar os impostos que se pagan no momento da transmisión de vivendas con motivo de falecemento, etc., no caso daquelas persoas que deixaron a súa casa para ir a cuidar familiares a casa deles. É un problema importante que vai directamente ao peto de moita xente e no que onte houve un acordo pleno da Cámara. Son acordos excepcionais, pero ás veces prodúcense. Vostede non ve o grupo mayoritario interesado en chegar a máis acordos ca oposición? Vamos, sería posible por parte da oposición, quero dicir, hai vontade por parte da oposición. O problema está no grupo mayoritario? Para ser honesto, tería que decir que a oposición no momento actual é moi plural. E, polo tanto, a dificultade de que 5 grupos distintos se poñan de acordo, evidentemente, é moi superior que nunha Cámara de 3 grupos ou de 2 grupos. Eu creo que no momento actual vamos a ver poucos acordos e que esta situación non se vai modificar facilmente de aquí ás eleccións autonómicas. Nin o grupo mayoritario cree posible ou viables esos acordos, nin os 4 grupos da oposición podemos chegar facilmente a un entendimento co grupo mayoritario. Esta semana falábase tamén, unha vez máis, da situación da economía galega. Vostede non comparte nin moitísimo menos o optimismo que amosaba ali na Cámara o presidente da Xunta. Que é imposible compartir a posición do señor Feijóo.
É dicir, as cifras de desemprego, que é o principal problema que temos, siguen no mesmo sitio que estaban hai un mes, hai 2, hai 5 meses. Pero é que, ademais, os últimos datos coñecidos sobre como rematamos o ano 2014 indican que cando España comeza a medrar un pouco, Galicia está estancada. Indican que a mínima creación de emprego que se produce en España, en Galicia ten un carácter simbólico, e nos indican que na construcción, na agricultura, no comercio ou na industria o crecemento foi negativo. Estamos, por tanto, diante dun problema moi serio. Non cabe en modo algún ese optimismo desbordado de que fai gala o presidente e que, dende logo, só se pode entender dende unha preocupación únicamente electoral. Os datos oficiais desminten totalmente ao señor Feijóo. Malia esa imaxe de bo xestor que conseguiu labrarse o presidente da Xunta. Bueno, eu creo que esa imaxe non a conseguiu labrar entre os cidadáns galegos, nin entre os traballadores galegos, nin entre os funcionarios galegos, nin entre os empresarios galegos. É dicir, se pode crear unha imaxe artificial nos medios de comunicación sempre que se dispoña de orzamentos, de cartos suficientes para facelo. Pero os datos, dende logo, indican que en Galicia non estamos adoptando as medidas que garantan un crecemento no futuro. E isto quen o vai a pagar, sobre todo, van a ser as generacións que se vayan incorporando ao mercado de emprego, porque non existe. A xente nova hoxe está abocada a emigrar. Basta darse unha volta polas universidades e escoitar a xente nova do que fala, e falan abertamente de marchar deste país. Na liña na que se pronunciaba Feijóo falando da economía, pois falaba tamén estes días o presidente de Banesco e vicepresidente de Abanca, Juan Carlos Escotet, e das caixas, da venda das caixas e do proceso de creación de Abanca falouse tamén na Cámara esta semana. E aí tamén nos contan os grupos políticos galegos cousas totalmente distintas. Con que temos que quedarnos os cidadáns? Por unha banda se nos di era o único que se podía facer, era a única operación viable, e saiu ben, e por outro lado a oposición nos di foi un pelotazo, foi o negocio do século para os venezolanos. Bueno, con que nos quedamos os cidadáns? Bueno, son dous problemas distintos. Dunha banda, é evidente que o banco venezolano Banesco actuou con intelixencia e, por tanto, mercou un banco, Nova Galicia Banco, nun precio magnífico vistos os beneficios que acaba de ter. Correlativamente, houve un vendedor que non tivo esa intelixencia, esa pericia, que foi o FROP, é dicir, o organismo do Goberno Central, que era o propietario nese momento da maior parte de Nova Galicia Banco. E houve un presidente da Xunta que estivo atento solamente a que se vendera rapidamente e non a tratar de que o precio fora o máis beneficioso para os intereses públicos. Se di rapidamente, pero é que puxemos 9.000 millóns de euros a pérdidas para que ese banco fora vendido. Probablemente, se ese banco se vendera hoxe ou dentro dun ano, ese precio sería menor para o contribuinte. E 9.000 millóns a perdas quere decir que esos cartos non estiveron disponibles para outras necesidades que hai na sociedade galega. Eso é un problema. Un problema distinto é se a mellor solución era vender o que eran as caixas a un banco alleo ou algunha das solucións que se estaban discutindo na época. En todo caso, eso xa foi hai anos e é irreversible. Agora só podemos valorar os últimos datos que son os de beneficios que dá este banco. En todo caso, habería que ter esperado, ten claro o Partido Socialista. Dende logo, visto, por exemplo, o que está pasando con outros bancos que estaban en situación semellante, como Bankia, que hoxe ten un valor moi superior, parece que as presas non foron un bon negocio. Foron un bon negocio para quen mercou, pero foron un mal negocio para quen vendeu, que ao final é o Estado. E un ano despois de todo ese proceso de venda, como está a ver o PSDG o funcionamento de Abanca? Porque eles insisten en que son un banco galego, que teñen vontade de permanencia e que estarán aquí atendendo as necesidades das familias e das empresas, e tamén a impresión que ten o PSDG, que sei que, bueno, pues, está moi atento a como traballa este banco. Bueno, a banca é un banco estranxeiro instalado en Galicia e está funcionando según os últimos datos de xeito moi satisfactorio, e aí están esas cifras de negocio. E, dende logo, nos facemos votos para que poida funcionar, dar o servizo financiero a empresas e as familias e cumprir os obxectivos propios dunha banca privada. Tamén facemos votos para que se poida recuperar a fundación social e cultural
que hoxe ten unha actividade mínima, simbólica, poderíamos decir, e que no seu momento xogou un papel moi importante na sociedade galega. Desto tamén lle temos recriminado ao presidente Feijóo non ter máis dilixencia no funcionamento da Fundación. Pero, insistimos, nos respaldamos que as entidades financeiras como as empresas privadas funcionen ben, que teñan beneficios, que creen emprego e, no caso dos bancos, que axuden a mobilizar o crédito a empresas e familias. O PSOE non é Podemos, dende logo, claro, nin pode dicir cousas parecidas ao final, non? Eu non sei que é o que pensa Podemos, nin sobre a banca, nin sobre prácticamente ningún asunto importante da sociedade galega. Bueno, esta semana había outro asunto tamén que foi moi comentado, o fío da viaxe que fixo esta fin de semana Núñez Feijóo, a pasada fin de semana, pois a Andalucía para participar na campaña electoral das andaluzas, e logo pois a Uruguai e a Argentina para participar en actos de partido. Suxeriu o presidente da Xunta que houve antecesores seus que pagaron con cartos públicos viaxes do seu partido, non? E saiu a responderlle o expresidente da Xunta, Emilio Pérez Touriño, que é sumamente discreto, pero que neste caso sentiuse obrigado a rebatir esas acusacións, non? Vostede que foi conselleiro de presidencia nese goberno de Touriño, que reflexión fai destas insinuacións? A verdade é intolerable, sí, é intolerable que un presidente da Xunta faga ese tipo de insidias. E ademais é intolerable porque o presidente da Xunta ten os documentos, todos os datos referidos a pagos do goberno anterior están nas mans do goberno actual. Por tanto, pode comprobar e lle consta de xeito contundente que iso nunca ocurriu. O señor Feijóo, de xeito indirecto, desliza unha maldad para manchar a imaxe, a reputación de quen foi un gran presidente e, en todo caso, de quen nunca, durante o exercizo do seu mandato, poido ser censurado por ningunha actividade incorrecta. Non é a primeira vez que o señor Feijóo acude a esas prácticas que creo que dan unha calificación moral da súa actuación moi lamentable. En todo caso, vostedes cuestionan moitas das súas viaxes, pero el di que cumpre ca súa xenda como presidente da Xunta e logo, bueno, pues, que a xenda que ten como presidente do Partido Popular. Sí, pero non cuestionamos como se está pagando. Si algún día temos probas concretas de algo, o diremos. O que estamos cuestionando é que o señor Feijóo, dende logo nesta legislatura, dende hai 2 anos, está aproveitando calquera excusa para fuxir de Galicia. É dicir, nótase que xa non ten actuación, que xa non ten obxectivos, que xa está vencido por la realidade e, polo tanto, está continuamente en xira polos platós madrileños, polas campañas electorais de outros lugares, por países nos que nunca se concreta cal é a senda de traballo, é dicir, está realmente nunha política de fuxida das súas responsabilidades. Iso é o que estamos censurando. Bueno, será que reclaman a súa presencia nos medios de comunicación fora de Galicia, por exemplo, nos platós? Me parece magnífico, pero o presidente débese ante todo aos problemas de Galicia. Non vemos nunca que o presidente Feijóo se reúna coas persoas que teñen problemas en Galicia. Non verá usted unha imaxe do señor Feijóo reunido con familias, reunido con traballadores públicos, reunido con autónomos, nunca. Como moito se reúne cos grandes empresarios que normalmente adoitan ter un comportamento respetuoso, cando non abertamente adulador. Creo que isto é unha eiva e, dende logo, algo que o presidente debería correxir. E, dende logo, para os intereses de Galicia, esa turné incesante polos platós madrileños, probablemente na búsqueda de un futuro político na corte, non parece o mellor para os intereses de Galicia. Vostede cree que aspira a suceder a Rajoy? Eu creo que está dando probas de que non está moi interesado no diqui, que dende logo non ten xa nada que ofrecer, o estamos vendo en todos os debates sobre políticas económicas e sociais, e que está cada día máis atento ao que acontece fora. Si iso quere dicir unha marcha ao goberno ou a outra responsabilidade, non o sabemos. O que sí sabemos é onde non está. Bueno, gustaría preguntarlle por unha cuestión que é noticia da semana en Compostela, é unha noticia que levábamos xa unhas semanas especulando e que se confirma. Martiño Noriega, alcalde de Teo, co voceiro de Anova, chamado a suceder a Xosé Manuel Beiras á fronte desa formación, postúlase nas primarias que vai celebrar Compostela Aberta para designar o seu candidato a alcaldía. El vai ser, de feito, o único candidato nesas primarias, non? Para designar aspirante á alcaldía. Vostede cree que, ou non cree que o Partido Socialista ten que estar, ou debería estar,
un pouco nervioso ante o tirón que parece que ten Martiño Noriega nesas de cara a esas eleccións? A verdade é que é pouco frecuente que teñamos alcaldes itinerantes que estén nun sitio e marchen a outro. Hai algún outro exemplo, non? Telmo Martín, por exemplo. Tamén, sí, xa sabemos cales foron as consecuencias. Creo que habría que preguntar, en todo caso, aos veciños de Teo como valoran o feito de o que fixo o seu alcalde e o feito de que agora tamén fuxa do seu concello. Non hai datos para valorar o que pode ocurrir en Santiago. Nós, dende logo, mantemos unha política clara dende hai anos, dende que estamos na oposición, sobre o que se debe facer en Compostela. Eso, neste momento, é o que fai o noso grupo municipal, o que está a facer o noso candidato, e agardamos que as urnas nos outorguen a capacidade de gobernar esta cidade. Pero vostede sabe que o PSOE chega a estas eleccións nun momento complicado, non? Pois houve unhas primarias que deixaron unhas tensións, unha ferida interna, unhas primarias que efectivamente gañou Paco Reyes fronte a Mercedes Rosón, logo houve tamén tensións xa posteriormente, máis recentemente, a hora de aprobar a candidatura. O PSOE dá a sensación de que non está unido diante destes comicios. Creo que o problema que existe en Santiago é o desgoberno que ten implantado o Partido Popular, con 3 alcaldes en 4 anos, e, dende logo, con episodios absolutamente escandalosos na gobernación desta cidade que nunca se tiñan producido no pasado. E, dende logo, estamos falando de Compostela, donde os socialistas gobernamos durante moitísimo tempo. Temos a responsabilidade de encauzar de novo o futuro desta cidade, non con promesas artificiais como está facendo o alcalde actual, sino recuperando o que nunca se debeu de perder nesta cidade. E para iso, créame que toda a familia socialista está unida no obxectivo común e no respaldo a quen é o candidato Francisco Reyes. O caso será ver que pasa non tanto o día das eleccións, que tamén senón o día despois, non? Porque pois vai haber que pensar que alianzas se poden construir, non? Parece que imos, non só en Compostela, pero imos ter poucas maiorías absolutas, non? Vai haber que falar moito. E claro, en Compostela, efectivamente, vostedes gobernaron co BNG sen ningún problema ou sen aparentemente grandes problemas durante moitos anos, pero agora a cousa pode cambiar, non? Que a aparición pois, de alguna formación máis, non? Pactar entre 3 pode complicar un pouco as cousas. Está todo moi aberto, non? Eu creo que o que se decide en Compostela, como noutras cidades, é quen vai ter a maioría e quen vai ter a capacidade de gobernar. E ás veces o decimos e parece unha frase tópica, pero é a esencia do proceso electoral. As urnas falan e dan unha opinión dos cidadáns sobre como se debe de gobernar. Ás veces eso hai que interpretalo, pero gobernar significa ter un proxecto común do que se pode facer nunha cidade, e ter un proxecto viable. E, por tanto, a xente ten a capacidade, cando emite su voto, de supoñer, pola experiencia de cada grupo, que é o que poden facer e que tipo de alianzas, se chega o caso, se poden producir. Nos imos coa vontade de ir a gobernos estables e a gobernos capaces de cumplir o seu programa, non a buscar coalicións artificiais polo mero feito de ocupar o poder, porque iso a medio prazo é un erro e acaba sendo un fracaso casi sempre. Por tanto, con esa actitude concurrimos. Son outros que nunca estiveron os que van a ter que aclarar que idea teñen desta cidade, os que van a ter que explicar que programas, que obxectivos teñen e como os queren conseguir, porque de declaracións grandilocuentes e altisonantes, pois xa levamos uns cantos meses e xa estamos vendo que non se traducen en ningunha actitude constructiva, en ningunha actitude que permita artellar un goberno. Falando das alianzas, supoño que o que me quere dicir é que en cada cidade farás unha cousa, non? É dicir, o que se faga na Coruña non ten por que ser o mesmo que o que se decide en Santiago ou en Vigo, vai haber que mirar cada caso por separado, non? Non, hai ideas moi claras e moi comuns, non? Por exemplo, que non podemos pactar nunca co Partido Popular. Bueno, pois en Compostela dice que hai moitos contactos últimamente entre PP e PSOE. En este país, a alternativa, por definición, aos conservadores é o Partido Socialista. Dende hai 35 anos, e así vai seguir sendo previsiblemente nos próximos anos. En torno ao Partido Popular ou ao Partido Socialista se poden artellar fórmulas de goberno, pero non conxuntamente. Por tanto, temos xa un primer dato que é moi claro.
E temos un segundo dato, que é a trayectoria de cada un dos grupos que concurren ás eleccións. Por tanto, isto non é solamente facer especulacións sobre os grupos emerxentes, sino ter claro quen ten demostrado capacidade de goberno e quen, sobre todo, ten demostrado capacidade de axitación, moi responsable, pero pouco práctica para formar goberno. Falando dos grupos emerxentes, as enquisas, por exemplo, a última de Metroscopia que víamos hai uns días, nos di que Podemos se sitúa como primeira forza, por exemplo, se se celebraran agora unhas xerais, seguido por este orde, PSOE, PP e Ciudadanos, que están case nun empate técnico. Bueno, isto é insólito, non? Porque vostede lembra algunha enquisa cun resultado parecido? Bueno, primeiro, esta enquisa é distinta que acaba de publicar o CIS, que normalmente é un organismo máis riguroso. E segundo, esa enquisa é contradictoria cun feito de experiencia que vemos todos os días. E aquí, nas cidades galegas, esos grupos emerxentes resulta que non teñen candidatos, que non teñen candidaturas, que non se atreven a concurrir ás eleccións ou, cando se presentan a procesos abertos, son rexeitados polos seus propios compañeiros de viaxe. Por tanto, non parece que a gobernación de Galicia nas próximas eleccións municipais vaya a pasar nin por Podemos nin por Cidadáns. Imos resistir entón nos fronte a outras comunidades nas que o mellor pois sí poden ter, por exemplo, Andalucía, non? Que é a primeira que temos aí. Os datos de Galicia son interesantes, os coñecemos e podemos falar deles. Probablemente, se baixamos a este detalle, noutras comunidades vamos a toparnos con casos semellantes. Xa é preocupante que grupos que din que aspiran a gobernar España non teñan capacidade de formar unha lista para unha cidade de tamaño medio ou de tamaño menor. Isto indica algo sobre o que realmente está acontecendo. En Andalucía é onde vamos a ter o primer test real de cal é a situación política. Todas as enquisas son unánimes. O Partido Socialista vai a ter a maioría. E todas as enquisas, non absoluta. E todas as enquisas din que esa maioría non será absoluta e, polo tanto, que haberá unha coalición de goberno. Vamos a ver cal é o resultado final. En Andalucía temos gobernado durante un certo tempo con Esquerda Unida, que neste momento parece que vai ter representación aínda que menor, e, polo tanto, hai un escenario aberto. E unha última reflexión. En España temos o hábito de pensar que só se pode gobernar en maioría. En toda Europa é moi habitual que se goberne en minoría e que haxa gobernos estables sostidos por pactos puntuais. Bueno, pero que non ten nada que ver a nosa mentalidade que a mentalidade deses países europeos dos que fala vostede, non? O mellor non sería mellor se aprendéramos algunha cuestión nese sentido, non? Cambiar un pouco o chip. Sí, eu creo que a política española e galega tense que parecer cada vez máis a política centroeuropea, porque son as democracias consolidadas, son países moi estables e, ao final, son países que teñen pasado casi sempre por procesos semellantes aos que hoxe temos nós. Vostede cree que o bipartidismo entón vai resistir e que non está en risco real? Vamos a ter o que os expertos chaman un bipartidismo imperfecto. Dous grandes partidos e probablemente dous ou tres partidos medianos, máis pequenos, o que permite teóricamente distintas combinacións de goberno. É unha situación moi habitual en toda Europa, non hai por que sorprenderse. Bueno, estamos pechando a entrevista e non falamos nin de Besteiro nin de Pedro Sánchez, nin unha soa vez, nin vostede nin eu. Pregúntolle polos dous, como ve o líder do PSDG, José Ramón Gómez Besteiro, que xa sabemos que non optará a revalidar como presidente da Deputación de Lugo, como ve neste momento? Porque bueno, vai ter que traballar moito, non? De cara ás autonómicas do ano que ven. Sen dúbida, o señor Gómez Besteiro é unha persoa chamada a máis alta responsabilidade en Galicia, esa é a súa vocación e, polo tanto, está facendo xa un traballo de presencia, de diálogo en todos os lugares da xeografía galega. Estará presente no seu momento nas eleccións autonómicas e confiamos en que sexa o próximo presidente de Galicia. En canto a Pedro Sánchez, dende logo está sendo un descubrimento, é unha persoa desconocida que en moi pouco tempo está amosando capacidade, está amosando vocación e tamén está amosando capacidade de diálogo, porque ao final o presidente Rajoy poderá descalificar de xeito grosero cantas veces queira a Pedro Sánchez, pero está demostrando que os problemas reais son os que está a propoñer o Partido Socialista e o seu candidato Pedro Sánchez. Tamén está demostrando aguante, porque anda que non é como para tirar a toalla, non? Que che elixan secretario xeral do teu partido e non che dean nada,
ninguna marcha de confianza, non? Todos son confabulacións, especulacións e... Non, eu creo que hai, por unha banda, problemas moi artificiais que están máis nos medios que na realidade. Ninguén vai a cuestionar o liderazgo de Pedro Sánchez cando chegue o momento. É certo que estamos nunha situación convulsa, pero que a realidade do país é moi convulsa. E, por tanto, non hai tempo para pedir un marxe demasiado grande. Temos o tempo necesario de aquí a decembro para trasladar a todos os cidadáns de España que esta situación non só é insostible, porque eso só sabe todo o mundo, sino que, sobre todo, é reversible. E creo que este é a mensaxe que vai intentar trasladar todos os días Pedro Sánchez, alén das descalificacións que o señor Rajoy, que parece carente de argumentos, e, dende logo, que non está respaldado polos datos, poida facer. Creo que a política ten que ser, sobre todo, un proceso constructivo de ideas, e non esta cousa que ás veces vemos e timais, que ao final é moi triste. Pedro Sánchez é o presidente do PSOE, Susana Díaz podería ser o futuro do partido? Moita xente cree que sí. Mire, o presidente do PSOE e o presente é Pedro Sánchez. Si goberna, estamos a falar de 4 anos. Si as cousas van ben, pois probablemente estaremos a falar de un tempo máis longo. Creo que esa é a realidade. Susana Díaz é a persoa de referencia en Andalucía, é a primeira vez que se presenta, todos confiamos en que faga un labor importante ao fronte desa comunidade tan grande e con problemas tan específicos, e creo que ese é o reparto real de responsabilidades a día de hoxe. Bueno, pois deixámoslo aquí, pero agardamos velo a xiña para seguir comentando, bueno, pois como se presentan as cousas, unha vez que xa transcorran as municipais, facer análise e falar xa pois, das xerais e logo das autonómicas. Moitísimas grazas por acompañarnos hoxe, un placer. Moitas grazas. Despedimos a José Luis Méndez Romeu, o voceiro parlamentario do PSDG, e volvemos dentro de 7 días non, que é festivo, dentro de 2 semanas, conversando con Pedro Puy, o voceiro do PPDG na Cámara.